Xa hai 2 detidos polo naufraxio do Tafra 3. Son o capitán e o primeiro oficial do buque Factoría que bateu contra o pesqueiro de capital vigués que acabou afundíndose en Mauritania. Os labores de busca dos 5 tripulantes aínda desaparecidos, todos mauritanos, foron suspendidos. Os 2 galegos que ían a bordo están a salvo e á espera de poder volver a casa canto antes. El capitán y el primer oficial probablemente en este momento estén bajo instrucciones del juez correspondiente y en arresto. As rúas de Santiago acolleron hoxe unha manifestación contra os incendios que afectaron o mes pasado a toda Galicia. Con pancartas e coa consigna de lumes nunca máis, chegaron os participantes á Praza da Quintana. Alí pediron cambios nas políticas forestais. Reclaman tamén máis medidas de prevención. En Asturias conmemoran este domingo o 30 aniversario da Asociación Día de Galicia. O empresario do sector lácteo Francisco Rodríguez e a maxistrada María Jesús del Barco recibiron as insignias de ouro. No acto estiveron o presidente da Xunta e o alcalde de Oviedo, que minutos antes inauguraron un cruceiro nos xardíns de Villa Magdalena. E hoxe domingo, miles de romeiros acudiron ás 2 das celebracións máis importantes do mes de setembro en Galicia. En Muxía, a tradicional Romaría da Barca, unha das máis antigas e multitudinarias do país, recoñecida como festa de interese turístico nacional. E tamén hoxe, milleiros de fieis participan na Romaría dos Milagres de Amil, que vive a súa xornada grande tras a procesión de madrugada á luz das candeas, que este ano non se puido facer por mor do tempo. E Pontevedra é esta fin de semana a capital do universo friki. A Lérez Up encheu o recinto feiral cunha nova edición chea de videoxogos, cosplay e cultura alternativa. Torneos, obradoiros e un esperadísimo concurso de disfraces que atraeu miles de persoas cun espírito común, o amor pola fantasía. Saúdos, que tal? Moi boas tardes. As rúas de Santiago acolleron hoxe unha manifestación contra os incendios que afectaron o mes pasado á comunidade. Con pancartas e coa consigna de lumes nunca máis, chegaron á Praza da Quintana. Alí pediron a dimisión de Alfonso Rueda e cambios nas políticas forestais. Reclaman tamén máis medidas de prevención. A plataforma polo Monte Galego con Futuro foi a convocante desta marcha a que se uniron outros colectivos. A reclamar un monte galego vivo e con futuro, un monte donde se fixe a poboación no rural, donde haxa actividade económica productiva que sexa compatible co medio ambiente, donde se entenda o monte non só como un grande eucaliptal solo barato para pasteiras enerxéticas e mineiras, senón tamén como un lugar donde poidamos desenvolver a nosa vida con calidade. E sobre esta marcha polos incendios forestais deste verán pronunciáronse os partidos políticos maioritarios en Galicia. O Partido Socialista de Galicia estivo en Vilamartín de Valdeorras reclamando as axudas. O Bloque Nacionalista Galego pide cambios na política forestal e dende o Partido Popular lamentan que as únicas solucións dos nacionalistas sexan as manifestacións. Iniciamos un plan de accións en todas as zonas afectadas de Galicia, hoxe aquí, axudando a tramitar as axudas porque cada día conta e porque ninguén pode quedar atrás. O grave é que o seguimos sin saber cantos cartos vai a poñer a Xunta. Non houbo prevención, non houbo coordinación, agora tampouco hai planificación orzamentaria. É necesario un cambio de rumbo, temos que apostar por un monte multifuncional onde reduzamos o impacto de especies pirófitas como pode ser o eucalipto e onde poñamos as medidas necesarias para protexer o noso monte e para protexer as persoas, porque é posible facelo e o único que se necesita é vontade política. O Bloque Nacionalista Galego só ten unha resposta ante cada cuestión que se lles plantexa, que é a manifestación e o alboroto. Da igual que se trate do emprego industrial, da sanidade, da volta ciclista a España ou dos incendios. Eles, en lugar de axudar, o único que propoñen son manifestacións e consignas apocalípticas. Xa o vimos durante a ola de incendios que o que fixeron foi ir manifestarse.
E continuamos falando de incendios. Na Serra da Capelada levan anos co silvopastoreo, unha forma de xestionar o monte para evitar, por exemplo, grandes incendios. Cabalos e vacas manteñen o limpo dun xeito máis económico. Nesta zona, a xestión do territorio é mixta, gandeira e forestal, e levan décadas sen un gran lume. Un volume baixo de biomasa é garantía de que non hai combustible no monte para que se produza un gran incendio. Sábeno ben os gandeiros que fan silvopastoreo. Estes animais son moi beneficiosos porque cómense o que é toda a maleza que sale, non? O que son as brañas, o toxo, etc. etc. Entonces manteñen un nivel de biomasa baixo, fan que non haya moito volumen, e, bueno, iso é fundamental para que en caso de incendio que este se poida apagar rapidamente. Eu teño 40 anos e aquí gran incendio non tivemos ningún, por sorte. Eu creo que moito é debido a esta forma de gestionar o montes. Nesta serra andan ceibos animais de medio cento de gandeiros que van mudando de zona en función da comida que atopan. En toda a serra, cabalos pode haber entre 300 e 400, máis ou menos podes calcular que un cabalo de monte pois pode gestionar entre 5 e 10 hectáreas. E complementanse coas vacas que pacen as zonas de pasto. Facer limpeza da maleza con medios mecánicos supón un gasto grande para os propietarios, moito maior que pastorear en zonas forestais. Se ti pois unha finca sin animales, terías que desbrozala para ter as condicións óptimas todos os anos, pois tendo a combinación de cabalos e vacas, pois igual tes que desbrozar de cada 5 anos, o sea, evítaste un gasto moi grande. Recoñecen a falta de remuda xeracional entre os gandeiros para manter este sistema, e tamén que é difícil soster a cabana de animais polos ataques do lobo. Os dous mariñeiros do Morrazo que traballaban no pesqueiro vigués afundido en Mauritania o venres pasado recupéranse das feridas e están pendentes da súa repatriación. As últimas informacións apuntan á detención de 2 responsables do buque ruso que provocou a colisión que deixou 5 mariñeiros desaparecidos. Organizado pola Embaixada do Perú en España, aproveitando a escala no porto vigués do buque Escola da Armada Peruana, un acto no que participaron. Están xa fora de perigo e recupéranse do traumático naufraxio en augas de Mauritania o venres pasado. Non podíamos escoitar ese vídeo, a ver se o podemos recuperar. Imos con outra información. Case a metade das vítimas no naufraxio do Villa de Pitanxo eran do Perú. Esta mañá, o embaixador do país suramericano participou nunha sentida homenaxe aos mariñeiros falecidos. Xoan Pereira. Sí, un acto de lembranza e homenaxe organizado pola Embaixada do Perú en España, aproveitando a escala no porto vigués do buque Escola da Armada Peruana. Un acto no que participaron tamén a Autoridade Portuaria de Vigo e a Comandancia Naval, e que incluiu unha ofrenda floral aos pés do monumento en memoria das vítimas dos naufraxios instalado no Peirao do Berbés. Das 21 vítimas do Villa de Pitanxo eran de orixe peruana. Hoxe estiveron aquí presentes os seus familiares para agradecer o apoio recibido e o recoñecemento por parte da sociedade galega dende aquel fatídico día de febreiro do ano 2022. O caso segue o seu curso na Audiencia Nacional, onde o xuíz ven de decretar unha nova prórroga da instrucción, mentres as familias agardan que por fin se faga xustiza. Me hago presente para estar, estoy convalecida, todo eso, y veo que todo está perfecto, de justicia, todo, y más que los de peruanos han venido acá a hacer una ofrenda, todo, pero yo me siento todavía muy a mi pesar. Pues son tiempos difíciles en estos 3 años porque aún pues no se ha consolidado lo que llevamos en esta investigación, y la verdad que en estos eventos que hay pues hay todavía esa tristeza, ese dolor, porque aún no podemos decir pues ya se acabó esto. Seguimos confiando moito na xustiza, con as mismas forzas de pelexear por todo, por o noso lema de verdade e xustiza ata o final. El Perú y España son países marineros, estamos muy unidos, muy vinculados, muy relacionados, como lo estamos demostrando hoy día con la presencia de esta hermosa embarcación aquí en este puerto en Vigo.
Agora sí que xa temos disponible esa información que lles queríamos mostrar antes. Os 2 mariñeiros do Morrazo que traballaban no pesqueiro vigués afundido en Mauritania o venres pasado recupéranse das feridas e están pendentes da súa repatriación. As informacións apuntan á detención de 2 responsables do buque ruso que provocou esa colisión que deixou 5 mariñeiros desaparecidos. Os 2 mariñeiros galegos que formaban parte da tripulación do Tafra 3, o patrón e patrón de costa, están xa fora de perigo e recupéranse do traumático naufraxio en augas de Mauritania o venres pasado. Un dos náufragos galegos, veciño de Bueu, recupérase dun forte golpe na testa, aínda que está fora de perigo. Segundo a súa familia, contou que o afundimento foi moi rápido, que o barco estaba a manobrar o aparello cando se produciu un forte impacto. O golpe produciu nun buque factoría de capital ruso que impactou no buque vigués deixándolle unha enorme fenda que ocasionou o seu afundimento. Os mariñeiros galegos puderon salvarse, así como outro español e 18 persoas máis, pero hai varios desaparecidos de ascendencia mauritana. Intentando colaborar con la empresa armadora, con las familias, con las tripulaciones, en la localización de los 5 desaparecidos mauritanos. Teníamos varios gallegos a bordo. Gracias a Dios están en buen estado. Segundo informacións do diario Faro de Vigo, o capitán e un oficial do buque factoría que chocou co pesqueiro galego mauritano foron detidos polas autoridades africanas. Dende os armadores vigueses denuncian a situación de acoso na que traballan os barcos galegos. Tenemos que revisar estos protocolos internacionales. No podemos seguir manteniendo y jugándonos la seguridad de nuestras tripulaciones y de nuestros buques con acosos por parte de grandes buques factorías rusos turcos. Na armadora viguesa, copropietaria do pesqueiro afundido, aseguran estar consternados pola desaparición dos 5 mariñeiros e están tentando co consulado español en Mauritania agilizar a repatriación dos mariñeiros españois. Unha persoa morta e 25 feridas, 5 delas graves. É o resultado final do estupido de gas rexistrado no barrio madrileño de Vallecas. A insistencia dun familiar obrigou os bombeiros a volver pola noite ao lugar do suceso, onde finalmente atoparon o cadáver dun home de 52 anos. Eran as 3 da tarde deste sábado cando os veciños da rúa Manuel Maroto, no barrio madrileño de Vallecas, escoitaron un tremendo estoupido, seguido dun forte cheiro a gas. O número 3, un edificio de 3 pisos, veuse abaixo parcialmente. O sinistro afectou tamén a un bar-restaurante situado no portal do lado. Y de pronto yo, antes que humo blanco ni nada, pum, he cogido y he caído y he aparecido en casa del vecino de abajo. A rápida intervención de bombeiros e policía permitiu rescatar e evacuar 25 persoas feridas, 5 delas graves, nunha operación que rematou alrededor das 7:30 da tarde. En estos momentos estamos casi seguros al 100% de que no hay ninguna persona desaparecida y por lo tanto, en fin, hay heridos de gravedad, de mucha gravedad, algunos de ellos. A versión oficial de que non había desaparecidos non convenceu a unha muller presente na zona quen aseguraba que un parente seu estaba no edificio no momento do estoupido. Xa ben entrada a noite, volveron ao lugar os bombeiros auxiliados por cans da Unidade de Rescate da Policía Nacional e alí, baixo 1 metro de cascallos e area, atoparon o cadáver dun home de 52 anos. Y tras los trabajos encontramos a una persona que estaba sepultada bajo gran cantidad de escombros. Pendentes da investigación oficial, os bombeiros din que a explosión puido ser motivada por unha inusual concentración de gases no baixo do edificio sinistrado, recentemente habilitado como vivenda e ocupado por unha parella. Continuamos fora de Galicia. En Cataluña avalían os danos tras as chuvias torrenciais, ventos fortes e sarabiadas nun episodio de treboadas que este sábado afectaron, sobre todo, as comarcas centrais e a puntos de Xirona. Unha fronte de borrascas barreu Cataluña e deixou marcas históricas que mesmo superaron os 100 litros por metro cadrado entre o Baixo Llobregat e o Vallés. Superouse o limiar de risco de 20 litros en 30 minutos en diversos puntos. Houbo riadas en localidades como Ripollés e o río Llobregat superou o nivel de perigo. As intensas chuvias anegaron tamén un camping en Torroella e afectaron a circulación por estrada. E Romanía alertou da presenza dun dron ruso no seu espazo aéreo. E isto son uns días despois de que acontecera algo semellante en Polonia. Trátase do maior choque entre Rusia e a Alianza Atlántica en máis de 3 anos de guerra en Ucraína. Rusia desafía de novo así as fronteiras da OTAN dende Rumanía. O dron permaneceu case 1 hora na rexión de Tulcha.
Perseguiron o cazas F-16 en causar vítimas nin danos. É un episodio que, aínda que non ten consecuencias directas, supón unha clara violación da soberanía dun aliado da OTAN. Zelensky non tardou en sair ao paso e afirmar que se trata dunha expansión evidente da guerra cara ao leste por parte de Rusia. Este incidente prodúcese só uns días despois de que Polonia derrubase varios drons no seu espazo aéreo. Con todo, pros analistas, Rusia non pretende facer dano, senón que pon a proba a reacción dos aliados e mide os seus tempos de reacción. Envía así, din, unha mensaxe de presión e saca músculo, a mesma intención que amosaba hai tan só unhas horas ao lanzar un mísil hipersónico durante unhas manobras conxuntas con Belarús preto de Polonia. Dende Moscova din que non estaban dirixidas contra ninguén. Pé Redondo, un viñedo de Martín Codax que serve como parcela para as investigacións da adega dende 2002, acaba de abrir as súas portas ao público. Nunha visita guiada, os visitantes gozan dunha experiencia enoturística sen igual. Contacto ca natureza e co viño, mentres aprenden do pasado, presente e futuro da viticultura. Esta finca Pé Redondo é pioneira en Galicia. Antes de abrir as portas ao público, últimamente este ano, nestas 12 hectáreas adquiridas por Martín Codax no ano 2002, foron investigando a terra, o clima, as variedades e, sobre todo, os sistemas de condución das viñas. O emparrado, pero tamén o espaller, poden dar as mellores uvas para facer os mellores viños. Y hemos aprendido que mirar para el pasado nos ayuda también a poder entender un poquito más el presente. Para mí esta parcela es, y es lo que intentamos transmitir en esta visita que hacemos ahora, pasado, futuro y presente del mundo del vino. De cómo será cuando el cambio climático siga ocurriendo, de cómo estamos ahora y qué es lo que más nos interesa, y de cómo antes aprendieron a hacer las cosas bien y por qué las hicieron bien. Este sábado, un grupo de 11 persoas, 2 galegos e 9 de Castela-A Mancha, visitaron esta viña en Meis, de onde saen moitas das uvas do Espumoso e tamén do Martín Codax Lías. Entender a terra e a vide para despois saborear o viño que dá. Pé Redondo é un viñedo para investigar onde se practica o enoturismo. Sei que fan este tipo de experiencias en outras bodegas, así en época de vendimia, pero esta chamoume un pouco máis atención que o resto, porque teñen así como unha finca onde están facendo estudios, investigación. Se está abriendo mucho el mundo agrícola, se está abriendo mucho pues eso, a rutas, a enseñar a la gente lo que realmente bebemos, comemos, porque por allí por La Mancha igualmente también se están haciendo muchas guías de estas en bodegas. É unha plantación de investigación, ¿no? Facer investigación coa uva, ver como é a graduación do alcohol, todo eso, claro, nós pensábamos, ou pensaba quizás que era máis parte dos laboratorios, estudos máis específicos, senón que tamén aquí hai que estudar como plantas o viño para logo ver como é o resultado. A xornada remata cunha cata dos albariños nacidos en Pé Redondo, no Sámago do Val do Salnés. A vendima comezou en algúns puntos hai uns 15 días. Dende finais de agosto xa se recolle a uva e estímase que entre as 5 denominacións galegas apañaránse uns 80 millóns de kilos. Con todo, a situación é ben diferente en cada zona. Nalgúnas están tendo problemas, noutras están contentos coa campaña. Nesta adega de Valdeorras comezaron a traballar. Lucía, a enóloga, supervisa o traballo. En xeral, nesta denominación, ao igual que acontece na de Monterrey, están satisfeitos de como vai a colleita este ano. Está sendo a nivel cualitativo moi boa, sanitariamente en parámetros enolóxicos. Quizáis hai menos uva da gardada e da que desexaríamos, pero bueno, en termos xerais moi ben. A situación é diferente nas outras 3 denominacións. Comezamos pola Ribeira Sacra, onde xa o ano pasado houbo moita uva que quedou sen vender. O ano pasado, máis de 350 viticultores deixaron as súas uvas sin entregar. Este ano vamos camiño do mesmo, non vemos unha melloría, por o cual vemos que moitos deses viticultores van camiño do abandono. Na denominación Rías Baixas, o ano pasado non quedou nada sen recoller. A uva mesmo pagábase de media a 2,50 € o kilo. Entrou un 50 e os 2 euros, por o cual unha caída de máis de 50 céntimos de precio. Iso é moito para un viticultor nun ano que foi moi complicado para sacar a colleita adiante, houve que dar moito tratamento. Temos un exceso de uva. Eso provoca que teñamos uva en B, por decirlo de unha maneira, non? Estamos nos vendo como está habendo ofertas de uva a 30 e 40 céntimos.
Os viticultores do Ribeiro tamén viven momentos de incerteza. Hai unha caída nas variedades autorizadas de máis de 30 céntimos, iso conleva a que moita xente se plantee se vai a seguir cosas variedades ou non, pero tamén temos algunhas adegas que, aproveitando a baixada das autorizadas, tamén baixaron as preferentes. Carlos cree que compre que a Axencia de Calidade Agroalimentaria se asegure de que todas as adegas teñen contratos de compra de uva cos viticultores e que cumpran cos custos de produción. A Xunta pídelle que controle a entrada de uvas nas denominacións e tamén unha clara defensa dos viticultores como motor económico e ecolóxico, como quedou demostrado nos incendios, cando as viñas fixeron de cortalumes. A saúde, o benestar e a educación son os eixes de Expofamilia, a feira que acolle esta fin de semana Expourense. Son máis de 50 actividades como charlas ou obradoiros impartidas por profesionais encamiñadas a reflexionar sobre a crianza. A de Sara é unha das primeiras charlas da xornada. Ela é educadora e especialista en adolescencia. Es una etapa llena de cambios, una etapa en la que va a cambiar nuestra relación, la familia se reajusta y entonces muchas veces no sabemos qué hacer con esto que sucede y nos desorientamos. La idea es que sepamos qué conductas son naturales y cuáles no cuando tenemos que preocuparnos y así poder acompañarlas toda la etapa más tranquila. Non lonxe dali, nais e pais practican os primeiros auxilios pediátricos. As principales dúbidas que teñen as familias é que fago se se atraganta, que fago se ten unha alergia, que fago se de repente está na bañeira e se me afoga. Son coñecementos super importantes e sobre todo pois darlles tranquilidade e confianza que as prácticas nestes bonecos. Seguimos o percorrido. Aquí as asociacións informan do seu traballo cotía, por exemplo, dos distintos tipos de acollemento. Tenemos un programa que se llama Familias Referentes, que es para salir con niños y niñas que están en centros, pues hacer con ellos actividades sin la exigencia que tiene un acogimiento familiar. 8 de cada 10 familias monoparentais da nosa comunidade están encabezadas por mulleres. Aquí reciben tamén a información que precisan. Poñemos sempre por diante a infancia, entendendo que os nosos fillos e fillas son nenos e nenas que serán os adultos do mañán e que merecen as mesmas oportunidades, os mesmos dereitos, a mesma protección que os nenos e nenas de outras familias. E hai moitas cousas que non estamos equiparadas. E non pode faltar o sorriso. Caliclown é a única asociación galega de payasos de hospital, encargados de que sobre todo os cativos, pero tamén as súas familias vexan o hospital con outros ollos. Somos doutores do sorriso, do Departamento de Risoloxía do hospital. Entón a bata un pouco tamén para que asocien unha bata blanca con algo tamén divertido. O autocoidado, os hábitos saudables, o benestar emocional, as finanzas ou os idiomas. Hai aquí unha chea de propostas encamiñadas a asesorar na crianza con medio cento de actividades para grandes e pequenos. O barrio coruñés das Roseiras vístese de cores para celebrar a primeira edición do seu entroido Charramangueiro de Verán. É unha ocasión para a festa, que tamén ten un fin solidario. O barrio coruñés das Roseiras presume de ser un barrio unido e festeiro. Moito, moi festeiro. De feito, hoy temos festa todo o día. Somos un barrio moi unido. Nos conocemos todos y cuando hay algo hacemos una fiesta de esa cosa pequeña. Sí, somos moi festeiros, disfrazámonos, imos ao Entroido, a San Xoán. Facemos San Juan, facemos Carnaval, facemos verano a partir de agora, tamén temos a Festa dos Rosais en maio, vamos, é sempre xente de aquí, xente do propio barrio. Este domingo os veciños sacaron as perrucas e as roupas máis charramangueiras dos seus armarios para celebrar o seu primeiro entroido de verán. El motivo principal es hacer festa, hacer barrio, que los vecinos se conozcan entre sí. Aínda que é un barrio relativamente novo, as Roseiras ten unha tradición de entroido consolidada. Temos unha tradición xa de 25 anos porque hai unha comparsa que acompañen uns 200 veciños daqui dos Rosais e todos os anos participamos no Carnaval da Coruña. A festa de entroido de verán que estrean hoxe arrancou cunha andaina solidaria en favor de Artefíos, unha asociación e centro ocupacional pola inclusión de persoas con discapacidade intelectual que ten a súa sede nas Roseiras. Fan talleres de xoiería como de baixo lizo, alto lizo, talleres de textil. Logo da andaina, os veciños tiñan por diante un día completo de festa con tempo para o vermú, churrascada e tarde de sesión musical e baile.
Os participantes acudían con ganas. Siempre que puedo me disfrazo, la verdad que sí, y siempre que hai fiesta non me corto. É unha forma boa de finalizar o verán e de comenzar con forza as tarefas do inverno. Os veciños esperan consolidar este entroido de verán, que ademais queren arrancar sempre cunha acción solidaria. Segunda xornada do Lérez Up en Pontevedra, un espazo para a cultura friki e pros afeccionados aos videoxogos. Durante toda a fin de semana, os asistentes puderon participar en torneos organizados ou xogar libremente na zona de consolas, rodeados de deseñadores gráficos e artes visuais. Cultura alternativa que rompe co mainstream na maneira de vivir o seu ocio, de expresarse, de vestir e de crear comunidade. Iso é o que se pode atopar en Pontevedra esta fin de semana. Neste espazo convive o mundo digital dos videoxogos co presencial. Temos videoxogos, temos xogos de mesa, temos xogos de cartas, está xusto detrás unha morea de artistas, de orfebres, de artesanos que apostan por nós, montan o posto e exhiben os seus produtos. Onte sábado, primeira xornada, tivemos máis de 3.000 persoas no evento e que é unha alegría, a parte dun éxito é unha alegría. Aquí hai lugar para todas as persoas, para as que non se afastan do Fortnite ou dos Smash Bros, e para colectivos que tamén reclaman o seu espazo. No caso do Smash, eu penso que polo propio xogo. É o xogo que gusta a xente, entonces é o que queren xogar. E se teñen unha forma de competir e por encima son competitivos, iso é mellor. Eu, por exemplo, son un poquito competitivo, pero non son dos que se enfadan e van así. Hai moitos xogos precisamente que tenemos algún da dificultade precisamente de ser muller, atopar o teu lugar, igual narrativas trans que non están reflexadas no medio máis mainstream, pois é un foco e permite ese punto de encontro entre o consumidor e o desenrolador que permite esa discusión e ese compartir información. E ao mesmo tempo as lolitas amosan o seu saber estar. Personaxes manga máis ou menos coñecidos desfilan polos corredores e outros agardan polo concurso de K-pop, un xénero musical que combina música e baile coreano e que cada edición ten máis seguidores. Hoxe, 14 de setembro de 2025, hai 4 décadas exactamente inaugurábase a ponte que conecta a Illa de Arousa co continente. Falamos de 1985. Escoiten o que nos contaba este home de como era a vida para eles antes dese día. Estábamos completamente aillados, aínda que tiñamos un barco que nos unía con Vilanova de 2 ou 3 veces pola mañán e 2 ou 3 veces pola tarde. Para nós era estar encerrados. Cando había unha enfermedade a partir das 8 da tarde, dependíamos de un barco que nos levara, dun coche que estuvera en Vilanova. Era Eugenio, que formou parte da comisión e loitou pola construción desta ponte. Comezou a facerse en outubro de 1982 e dun xeito completamente novidoso. Foi a primeira dese tamaño construída sen dilatación. Unha infraestrutura punteira, case 2 kilómetros de longo que uniu o Vao con Vilanova de Arousa. Un reto para a enxañaría no que fixeron falta 21.000 metros cúbicos de formigón e que, sobre todo, supuxo un cambio radical para os veciños da illa. Eles precisaban dunha ponte que os comunicase con terra firme. Agora, a imaxe da illa, unida ao continente, xa é parte da vista. Iria Soengas. Si, Malia, que a día do xa a ponte está integrada na paisaxe antes da súa apertura hai uns 40 anos, os veciños da illa tiñan bastantes problemas para trasladarse a estudar ou ir ao médico. Mesmo a cesta da compra diaria era máis cara polo sobrecusto que implicaba transportar as mercadorías por barco. Dende os anos 50 do século pasado, os veciños mobilizáronse para loitar por unha ponte que rematase co seu illamento. Finalmente, en outubro de 1982, comezaba a construción dende aquí, dende a beira de Vilanova. A ponte é unha boa mostra do avance da enxeñería da época, case 2 kilómetros de pilares, formigón e aceiro que cambiaron a vida dos arousáns. 40 anos despois segase a ponte máis longa de Galicia e a infraestructura que cambiou para mellor a vida dos habitantes da illa. Había un vapor logo que iba a Villa García e había outro que iba a Vilanova. Pero tiñamos falta de moitas cousas. De que cousas? Home, de salir cando queres, entrar cando queres, se había unha emergencia, coller e salir nun barco. Vin a Lunz un ano antes e tuven que ir nun barco,
Porque eu din a luz en Pontevedra, a miña filla ten 41 anos. Iban a estudiar, bajábanse, iban no barco, botaban a semana donde estudiaban e pois viñan a casa. É un día de temporal, había que esperar que mainara o temporal. A comezos dos anos 50 iniciase un movemento veciñal para conseguir a ponte. Chegaron a dicir que sería a chave para liberar os 6.000 presos que vivían na illa. En 1979 celebraron a festa gastronómica para promover o traslado de moreas de persoas e presionar así a administración. A chamada Festa da Ponte deu resultado e a comezos de outubro de 1982 puxeron a primeira pedra das obras na zona do Terrón, en Vilanova. Me foi moi bonito, eso, íamos andando, eso foi moi bonito ademais. Eso dixo chulo porque foi unha festa total, o pueblo estaba contento. Puente é unha regalía, pero antes conocíamonos todos e agora casi non conoce a nadie. Cambiou moitísimo, antes non podíamos salir a ninguna parte, agora vamos a onde queremos. Agora nadie che pregunta, pasa fora? 3 anos despois quedaba inaugurada a ponte que cambiou a mellor a vida dos veciños, que contribuiu ao desenvolvemento económico da illa e que permitiu que moitos descubrisen un dos enclaves máis fermosos da Arousa. E hoxe é día de cumprir moitas promesas. Milleiros de devotos acoden á Romaría dos Milagres de Amil na súa xornada grande. Esta madrugada non puideron procesionar, ca luz das candeas rezando o rosario por mor do tempo. Imos ver como está transcorrendo o día arestora no santuario. Ali está Paula Cantelar. Pois David, é moi cambiante, de feito aquí levamos toda a mañá mirando para o ceo e tamén abrindo e pechando paraugas de cando en vez porque iban caendo certas chuviscadas. Como ben dixe, efectivamente, a procesión tradicional das candeas a 5 da madrugada tivo que ser cancelada polo mal tempo, pero que aquí a procesión nesta mañá, despois da misa solenne da 1 do mediodía, tamén estivo a piques de ser cancelada, pero finalmente a Virxe puido sair, eso sí, mollouse un chisco voltando para o seu santuario. Como ben dis, David, tamén chegaron a esta procesión e a esta romaría centos e centos de persoas, moitas delas chegaron camiñando dende outros puntos de Moraña e tamén dende outros concellos un chisco máis alonxados, como é o caso da Estrada. Efectivamente, moitos e moitas traían a súa candea e tamén unha promesa, case todas relacionadas coa saúde, non só dun, senón tamén da familia. Os romeiros empezaron a chegar de madrugada ao Santuario dos Milagres de Amil neste domingo, día grande da festa. Uns en coche ou autobús, outros a pé desde distintos lugares da comarca de Caldas e mesmo desde Pontevedra. 7 da mañán. Desde onde? Desde a Estrada. Desde a Estrada hasta aquí, sí. Que tal? Ben. Vaise levando ben. Desde pequeniña xa meus pais viñan e eu sigo ca tradición. Cousa que os fillos agora non me fan, pero bueno. Entre as 6 da mañá e as 8 da tarde suceden as misas, a solemne a 1 da tarde. Está poñendo unha candea por unha petición, unha promesa? Sí, exactamente. Podemos sabela? Se non la pudera contar ou non? Bueno, é por unha morte. Non veño por promesa, veño por fe. É a primeira vez que vimos os tres, sí. E como a coñeceches logo? Un compañeiro dixo ao noso pai e pois apeteceu-nos vir, a verdad. Parecíanos curioso, dixemos, un bo acto de fe, a verdad. Pois sí, é a primeira vez, a verdad. Pero xa coñecías? Non. A de Amil en Moraña é unha das romarías religiosas con máis sona en toda Galicia. Este ano as misas, as novenas e verbenas empezaron o día 5 e rematarán o 28 de setembro. En Muxía tamén están de celebración coa última gran romaría do verán, a da Barca. É unha das máis multitudinarias e antigas, declarada de interese turístico nacional dende 1989. O templo, a carón do mar, tamén está rodeado de distintas pedras, unha delas, a de Avalar, que despois de 11 anos, estes días volveuse mover. Imos ver se xa rematou a traca e como está o ambiente arestora. Andrea Otero. Si, David, pois xusto agora hai escasos 5 minutos remataba ese espectáculo da atraca de bombas, o máis grande de Galicia, pero aquí, en Muxía, segue esa romaría da Virxe da Barca, unha das máis antigas e multitudinarias de Galicia, declarada de interese turística nacional. Ao longo de toda a xornada hai programadas varias misas, tanto aquí no exterior, neste escenario que estades vendo as miñas costas, como dentro da capela da Virxe da Barca, coas súas correspondentes procesións ata o porto para bendecir a auga. Tamén esta é unha romaría na que cobra especial simbolismo as pedras, e esa pedra de Avalar que se comentaba que este ano podería avalar despois de 11 anos en facelo, pois algúns tiveron as súas dúbidas de que o fixese. O
Santuario da Virxe da Barca é un dos lugares de peregrinación máis antigos de Galicia. Nunha crónica do século XV xa se menciona a crenza que deu lugar a esta romaría. As pedras considerábanse os restos da Barca da Virxe, que segundo a tradición chegou a Muxía para darlle azos ao apóstolo Santiago no seu labor evanxelizador. Case 6 séculos despois, a romaría segue atraendo fiéis de toda Galicia. Nos vimos desde A Coruña. Temoslle moita fe á Virgen da Barca. Eu veño de Bueu, non é de Moaña, de Bueu. É a primeira vez que veño. Está moi justo, está moi ben. De Boiro. Eu veño de Ribeira. É a primeira vez que ven aquí? Xa vide outra vez, pero xa hai anos. Vir o día de hoxe aquí, pois é unha cousa moi tradicional que se vende moitísimos anos atrás. É precioso. É nada, hai que asistir ás romerías que hai na nosa Galicia, non? A cristianización transformou un culto pagán anterior relacionado coas propiedades das pedras. A pedra dos Cadrís, segundo a tradición a vela da Barca da Virxe, séguenselle atribuindo propiedades curativas. Da pedra da Valar dice que favorecía a fertilidade, pero hoxe non avalou. Moi ben, pero non avalou a pedra. Decían que iba a avalar Decían que iba a avalar, pero nada. A romaría, que comezou o venres, vive hoxe o seu día grande. Ata mañá continuarán as celebracións no Santuario da Barca. León XIV cumpre este domingo 70 anos e celebra o primeiro dos seus aniversarios a fronte da Igrexa Católica e do Vaticano. O pontífice apareceu no rezo do Ángelus ante os fieis, que non deixaron de felicitalo. Trátase do Papa máis novo, dende hai 3 décadas, dende tempos de Xoán Paulo II, que foi elixido en 1978 con 58 anos e que alcanzou a idade de León XIV en 1990. Robert Francis Prevost naceu en Chicago, pero conta tamén con nacionalidade peruana polos anos de misión. Por tradición, no Vaticano non se celebra o aniversario, senón o santo, pero os papas anteriores tiñan un día especial ca felicitación de familia, colaboradores ou mesmo participantes nas audiencias. E para honrar o Papa polo seu cumpleanos, a cidade do Vaticano transformouse onte nun escenario de música e luz. Pharrell Williams e Andrea Bocelli codirixiron un megaconcerto que marca o xubileo 2025 do Vaticano e o encontro mundial sobre a fraternidade humana. Estrelas globais como Teddy Swims, Karol G e John Legend uníronse a Bocelli e Williams, apoiados por un coro gospel e o coro da Diócese de Roma. A noite tamén contou cun impresionante espectáculo onde máis de 3.000 drons pintaron imaxes inspiradas na Capela Sixtina, fusionando arte sacra con tecnoloxía de vanguarda. Esta foi a primeira vez que tivo lugar un concerto neste importante escenario, onde máis de 200.000 persoas se reuniron na Praza de San Pedro para asistir en persoa. En unha entrevista hoxe na Radio Galega, o secretario xeral dos socialistas galegos restalles importancia ás críticas da alcaldesa da Coruña. Inés Rei considerou un erro a remuda de María Rivas como subdelegada do Goberno na cidade herculina, despois de 4 anos no cargo. Julio Abalde é o substituto, ata o de agora deputado dos socialistas no Parlamento de Galicia. Son os cambios normais cando efectivamente se producen designacións e, por tanto, nese sentido, o que hai que aplicar é a lógica, non? Non vai a quedar o Partido Socialista sin un deputado, non? Por tanto, o que hai que facer é cumplimentar o que é o procedimento, non? En Asturias conmemoran este domingo o 30 aniversario da Asociación Día de Galicia. O empresario do sector lácteo, Francisco Rodríguez, e a maxistrada, María Jesús del Barco, recibiron as insignias de ouro. No acto estiveron o presidente da Xunta e o alcalde de Oviedo, que minutos antes inauguraron un cruceiro nos xardíns de Villa Magdalena. Durante este acto, Alfonso Rueda pediulle ao Goberno Central un novo impulso pro corredor atlántico de mercadorías. E imos xa agora a coñecer o que teñen preparado os compañeiros da Hora Galega para esta tarde. Moi boas. Moi boas, que tal? Pois hoxe na Hora Galega falaremos dun tema que se está a tratar moito esta semana, o anteproxecto de lei antitabaco que aproba, entre outras medidas, multar os pais de menores fumadores. E, por certo, que tamén estaremos de troula e descubriremos a tradición da pedra a Valar con motivo da Festa da Virxe da Barca en Muxía. E como cada domingo, o noso cociñeiro Miguel Mosteiro tráenos unha receita, en esta ocasión, ollo porque se atreve ca cociña vegana. Así que non digo máis, agardovos aquí ás 7:30 na Hora Galega.
Grazas, María, estaremos pendentes. A Peña Celtista Carcamáns da Illa de Arousa escolleu este domingo para celebrar a súa peregrinación marítima ata Balaídos. Chegaron a Vigo despois de 3 horas de navegación bastante axitada. Pouco lles importou porque o seu celtismo están, din eles, por riba de toda tempestade. Raquel Gandoi. Os Carcamáns da Illa de Arousa, a peña do Celta con máis socios, 1800, chegaron pasaban as 12 aquí a Laxe, onde os agardaban 3 buses que os levaron a Balaídos. Para chegar ata aquí, dende o porto de Xufre, houbo que navegar máis de 30 millas con moito mar e moito celtista como a cera, mareado. Esta viaxe no barco da navieira Piratas de Navia é a 5ª vez que se fai en 27 anos e a estatística di que este día de peregrinaxe náutico celta sempre gaña. O ano pasado 3-1 contra o Valladolid. Os Carcamáns están arestora na grada de marcador de Balaídos, máis ou menos en terra firme. Os Carcamáns, como se lles chama os que viven na Illa de Arousa, son 1800 corazóns celestes. Este domingo que o seu equipo xogaba ás 2, o pronóstico do estado do mar e do tempo era bo, e o catamarán estaba libre, decidiron facer algo que só fan de cando en vez. En realidade, esta é a 5ª vez en 27 anos. Saír da illa en barco, cantar no camiño, comer e beber empanada e mexillóns e chegar a Laxe para ir en bus a Balaídos. De onde sae este celtismo tan profundo e xeralizado nunha illa tan pequena? Os nosos avós daquela iban a Meixa, que íbanse toda a semana a Vigo, volvían ao fin de semana e, claro, falábase do Celta, hai que darse conta que nos anos 70 e 80, que foi cando nacemos nós, na tele puñeche o Madrid e o Barça, pero esta xente, digamos que nos truxo moito que foi o tema do Celta, o que era o celtismo en Vigo, e, bueno, desde pequenos, pois, foi indo a máis. Para mí é todo, porque me veu desde moi pequeniña, desde sempre, desde meu pai, desde moi pequeniña me levou a Balaídos sempre, recordo que moitos, todos os fines de semana que xogaban na casa íbamos. O celtismo na illa sentímolo na sangre, levámolo hasta morrer, pero somos celtistas de corazón. Pois para mí o Celta é todo, moitas ganas, porque me encanta vir aquí coa xente da illa, é unha experiencia única. Pode estar chovendo, pode estar ventando, pero somos Carcamáns e salimos con mar e vento. E cando che dixeron, oye, que vas ir ti o día que vamos do Celta, para ti como foi? Porque non sabemos se eres do Celta ou non eres do Celta. Home, claro, perfecto, foi unha boa noticia porque eu son do Celta tamén. Co patrón no seu equipo navegaron 30 millas deixando atrás a ría de Arousa, Sálvora, Ons, as Cíes e entrando na ría de Vigo soou o himno do centenario mentres zoaba o vento do sur. E antes de rematar, temos que darlle as grazas pola audiencia de onte. Este telexornal obtivo un 16,3 de cota de pantalla e a Televisión de Galicia foi a canle máis vista onte durante toda a xornada. Non marchen agora, xa saben, información sempre actualizada. A nosa páxina g24.gal, tamén os boletíns horarios de Radio Galega